Ímonos a chegar agora xuntos a historia dun libro, a historia vivida e escrita por unha moza entregada a darlles un final feliz a todos os cans e cadelas que pasan por situacións de abandono e malos tratos. Coa convicción de que é posible remedar calquera drama por duro que sexa, Silvia segue deixándose a pel para recuperar a mirada destes animais. Dende o refuxio de Ponteareas, así non lo contou. Hai moitos parches no camiño. Este conto está baseado en feitos reais. Para poñernos na pel deles que queren ser felices, dúas amigas xuntáronse para contarnos unha historia única e persoal. Pero para que creamos esta historia ten que ter un punto de realidade e por eso vamos a preguntarlle a Silvia que o que pasou. A ver, que hai detrás deste libriño? Pois detrás deste libriño hai moitas historias. A historia de Parche, que Parche son moitos parches. Parche o can abandoado que chega a un refuxio. A min inspiroume un can que tiven, que se chama Moses, e que, bueno, Moses non tivo un final feliz. Foi un can que estivo aquí neste refuxio, non se deixaba tocar por ninguén, non... Bueno, era un can moi infeliz, é un can que non tivo socialización de ningún tipo. Entón, despois, claro, non sabía nin dar, nin recibir. Puxose enfermo, tive insuficiencia renal, eu levei na acollida para a miña casa, e ali, pois, pouco a pouco, con moita dedicación, empezou a ser o can que, bueno, que todos quixemos ver nalgún día. Pois miramos un cachorro de raza pola rúa e non te paras a pensar de onde ven, non? O sea, simplemente un cachorro con uns estándares moi bonito, pero non nos paramos cando miras nun escaparate un cachorros que se venden, pois, bueno, que ao final son como obxetos, non te paras a pensar en de onde saíron, que detrás diso pois hai unha cría moitas veces ilegal, despois están os criadores legales, que iso xa teñen os seus papéis, bueno, aman unha raza e dedicanse a iso. Partimos da base de que cando a un animal, o sea, o mercas, estalo xa tratando como un obxeto. Un amigo non se merca, ou unha parexa non se merca. Algo que realmente para ti é importante, que vai a formar parte da túa vida, non podes empezar mercando. Ademais que alimentas ese mercado ilegal, esas nais sufrindo. Nos aquí a veces chegan nos cadelas, que, bueno, os peitos chegan e a veces o chan, cadelas de haber parido toda a súa vida, que chegado un momento non valen, hai dúas opcións, ou sacrificalas ou botalas á rúa. Aquí chegan o 90% dos cans que hai son podencos, cruces de podencos, pertenecentes á caza, porque estamos nun entorno de coto de caza. Chegan os cans con balas na cabeza, rosadas na cabeza, con sarna por todo o corpo, desnutridos, casi mortos. Laura é a ilustradora, como te implicaches nesta historia? Pues porque a raíz de adoptar a Tiza, que la vi por internet en el Facebook, quise siempre colaborar con ellos porque yo siempre he sido muy amante de los animales y sé cómo va el mundo de los abandonos, los maltratos. Tiza vino muy delgadita, casi sin pelo, muy tímida, muy cohibida y muy asustada, y poquito a poco fuimos haciéndonos muy amigas y hasta el día de hoy no va a ningún lado si no voy yo con ella. Cuando uno lo lleva dentro y uno quiere tanto a los animales y está tan concienciado con eso, lo transmites y lo llevas dentro, pues la manera de exteriorizarlo siempre es pues, o escribiendo, o pintando, o cantando, ¿no? Nos pedimos que se cambien as leis, porque nos loitamos cada día, nos non temos subvencións, nos temos, bueno, pois aquí temos socios, padriños, voluntarios que non cobran nada, a axuda dos nosos veterinarios que son o mellor do mellor, altruístas o 100%.